Boas tardes a todos. Iniciamos esta sesión extraordinaria de pleno de data 1 de diciembre de 2017 que co seguinte punto do orde do día, que é a toma de posesión do cargo de concelleiro por PSE-PSOE don Juan Manuel Cao García ante o Concello Pleno. Desde a Secretaría infórmase que o concelleiro electo don Juan Manuel Cao García presentou a credencial expedida pola Xunta Electoral Central por estar incluído na lista de candidatos presentada polo Partido Socialista de Galicia, PSOE, ás eleccións de 24 de maio de 2015, en sustitución por renuncia de dona María Isabel González Rey. Asemade de conformidade co artigo 75 da Lei 7 de 1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, o señor Cao García presentou nas secretarías preceptivas declaracións para inscripción nos registros de bens patrimoniales e no registro de actividades. Está debidamente informado de que o réxime de incompatibilidades para a condición de concelleiro está establecido nos artigos 178 en relación cos artigos 6, 7 e 177 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral e do artigo 10 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locales. Acreditada a personalidade do concelleiro electo don señor Juan Manuel Cao García, invito a tomar posesión do cargo para o que deberá prestar xuramento ou promesa na forma establecida no Real Decreto 707/979. Por favor, acérquese a... Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro, con lealtade ao Rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Compañeiros e compañeiras de corporación, ben querida Josefa, nai do novo concelleiro, María Jesús, esposa e muller do novo concelleiro, veciños e veciñas aquí presentes, e os que nos están vendo a través do vídeo. Benvidos ao Concello para compartir connosco o acto solene da toma de posesión de concelleiro de Juan Cao, veciño despasante. É un acto institucional onde as persoas elegidas asumen democráticamente o principio de compromiso de servicio público e o deber de representar a institución local, ao seu territorio e a toda a veciñanza, respetando a Constitución e a legalidade vixente. Pero o máis importante e verdadeiramente relevante da toma de posesión dun cargo público é a actitude, e o desexo de ser útil aos nosos conveciños e de traballar a prol do interese xeral do municipio. Personas así son as que precisa a política, nomeada política local. Por iso, hoxe, Juan, quero darche a benvida ao gobernador Pigueira con grande satisfacción, pero debo decir con todo cariño e modo de advertencia que te incorporas nun momento que vai requerir moita dedicación pola túa parte, pois no ano 2018 temos previstas moitísimas actuacións para as que contamos co teu apoio e ca túa dedicación. Pídolle disculpas adiantadas á túa familia polas moitas horas de ausencia que te aveciñan, pero estou seguro de que o sabrán comprender. E para finalizar, quero darche as gracias por terme acompañado na candidatura socialista e trasladarche o meu desexo de que neste mandato teñas moitos éxitos e moitos acertos que tamén o serán para Ortigueira, para os nosos veciños e as nosas veciñas. Moitas gracias a todos e además levantamos a sesión.